Unha brisa cálida rumoreou a través do bosque. A árbore máis antiga dun antigo poboado fortificado, un carballo milenario de cortiza engurrada, estendía as súas pólas como brazos dun xigante durmido. Non tiña ollos para ver o mundo, pero sentía todo. Sentía a enerxía que corría polas súas veas de zume, a mesma enerxía que alimentaba a pequena flor silvestre aos seus pés e o aguia que planeaba en círculos no alto. El era o corazón dun ecosistema, un punto de encontro na vasta e complexa rede da vida, a biosfera. Ao longo dos seus séculos fora testemuña do eterno ciclo da vida e da morte. Vira os cervos nacer e crecer, os lobos cazar baixo a lúa prateada e as follas caer, converténdose no rico chan que nutría novas vidas. Pero últimamente o vello carballo sentía un cambio. O aire era diferente, máis pesado. Os arroios, que antes cantaban con auga fresca, agora apenas balbuceaban. Os invernos eran máis curtos e os veráns máis sufocantes. O carballo sentía a dor da terra, unha dor que viña dunha especie en particular, unha especie que construía cidades de metal e cristal e que no seu afán por crecer esquecera que formaba parte da mesma rede de vida. Unha noite, un grupo de nenos sentou baixo a súa sombra. O vello carballo sentiu a súa enerxía, unha mestura de curiosidade e preocupación. Un deles, un neno de ollos brillantes, trazou un círculo na terra e chamouno bioma. Explicou que era un fogar compartido e que a terra estaba chea deles, todos conectados. O carballo sorriu, un movemento casi imperceptible nas súas polas. Sentiu un escintileo de esperanza. Escoitara esa palabra moitas veces no pasado, dita por aqueles que entendían o seu papel no gran tapiz da vida. Pero nos últimos tempos volverase un murmurio. A biosfera é como unha tea, rumoreou o neno. Se tiramos dun fío, toda a tea móvese. O carballo sentiu, o neno e os outros, eles eran os novos gardiáns, os que lembraban que non estaban sós, que o destino do carballo, do aguia, da flor silvestre deles mesmos estaba entrelazado. Non había fronteiras, só un vasto e único fogar, unha única biosfera. En ese entendemento, o vello carballo sentiu que a esperanza, como o zume na primavera, volvía a fluir con forza.